gobierno, señor Rajoy, tiene que ser una persona decente. Y usted no lo es. Hasta ahí hemos llegado. Admitiendo todas las discrepancias ideológicas, todas las diferencias políticas que yo pueda tener con el señor Rajoy, yo creo que ese día me equivoqué. Cree que non falta un pouco de empatía, mesmo hoxe no Parlamento, a hora de mencionar, bueno, as persoas que están involucradas neste asunto? A min o que personalmente, profesionalmente, como médico, me parece mal é a utilización dos nomes da xente para facer política. E pareceme mal porque eu non podo utilizar unha historia clínica porque é secreta. Hai secreto profesional. Eu non podería, por ética persoal, utilizar nunca, nin penso utilizar nunca unha historia. Eu, na miña primeira intervención no Parlamento, tuvemos un debate porque o Grupo Socialista botaba a culpa a Feijóo e a conselleira en aquel momento unha señora que falecera en urxencias do Hospital de Vigo, non? Eu creo que as cousas son moito máis serias que esas. A hepatite C é unha enfermedade grave, é unha enfermedade que cura a infección con medicamento, que é o que nunca di ninguén, empezou a salir agora a falarse deso. O que non cura son as complicacións da enfermedade. É un enfermo cunha enfermedade grave, se lle pode dar o medicamento e pode fallecer igual. Eu non podo afirmar se eses enfermos fallecerían igual ou non, porque non teño historia clínica. Bueno, efectivamente, isto non o pode, pero supoño que aquí coincidimos todos en que é un medicamento revolucionario que significa un antes e un despois. Isto sí, non? Efectivamente. Claro, pero acertou Feijóo co tono? Os que afecta a denuncia. Ele está falando de que se autorizou no 99% e de que hai unha serie de casos que aparecen nunha denuncia que faleceron. Non? Son moi poucos casos, se se fala de que o tratamento é útil ou vale para o 94,5% dos pacientes, hai a posibilidade de fallecer. Insisto, acertou, vostede cree que acertou, vostede como médico, cree que acertou? Eu creo que non hai esa sensibilidade, creo que se magnificaron as palabras do presidente. Efectivamente, llama un poco la atención que en el 2014 entero se administraran 339 personas, en 4 meses del 2015 fueran 374. Durante ese año hubo modificaciones de los criterios, hubo reconsideración de los casos que se podían tratar y hubo modificaciones desde Madrid. Entonces la subcomisión iba reformulando lo que eran las posibilidades de tratamiento. O sea, cada vez eran menos restrictivos los criterios. Cada vez se incluían más grupos, posiblemente porque había más experiencia clínica. Estos medicamentos son muy recientes. La gente no es consciente de lo peligrosísimo que es un medicamento. De todas maneras, a ver, yo sin tener ni idea de medicina, lógicamente, pero sí que se intuye que sí que se aplicaba desde el principio un criterio economicista en general. Quiero decir, era un criterio clínico. Claro, pero, por ejemplo, uno de los datos que me llama la atención decía, las personas en grave riesgo de morir, digamos, ya no se incorporaban al tratamiento. Sí, ¿por qué no? Sí, no, bueno, ahí había... Ahí hay distintas instrucciones. Un pequeño error. Eso no es... Se cambiou un máis por un menos. Vale. É dicir, o que implica unha calificación de A6 ou superior na escala de Child Plague é que a probabilidade de supervivencia dos anos é menor que 80%. Menor que. É dicir, que tienes que estar nunha situación na que a tua probabilidade de sobrevivir sin tratamento fose inferior ao 80% para poder acceder. Bueno, o sea que la explicación de estos datos, digamos, es que los criterios, los criterios, decía, de 2014 339, 2015 374, es porque los criterios se fueron haciendo menos restrictivos con el paso del tiempo. Porque posiblemente había máis facilidade para acceder aos medicamentos, Estes medicamentos non se vendían, non se comercializaban Quería decir, por exemplo, que cando se financiaron en España solamente se financiaban en Luxemburgo, Suiza e Bélgica. O Sofosbuvir, que é outra cousa que a xente... Sí, é outra cousa que a xente non comenta. Ou este cuadro. España é o 6º país en tratamento de hepatitis C, sendo 28 en número de orden dos... Sí, ali. Perdón, cal é o cuarto? Son os máis... Exipto. Claro. Por qué? No, digo, porque parece que ser o sexto nos convierte un país moi avanzado. Italia, Alemania e Francia, onde están? E cal é o quinto? Italia, Alemania e Francia, onde están? E cal é o quinto? Rusia. Claro. Que población ten Rusia comparada con España? Ser o sexto son os falando de número total de tratamentos. Primeiro China, segundo Pakistán, terceiro a India, cuarto Egipto, quinto Rusia. Vamos a su liderazgo en función de lo que suceda. Y sobre todo, muy brevemente, ¿crees que lo ha hecho bien en estos 4 meses, que ha hecho lo mejor para el Partido Popular?
Bueno, por fases, eu penso que fixo o mellor para si mesmo, non? Para o seu futuro político, porque co resultado electoral na man, o PP prácticamente estaba desahuciado, é dicir, tiña que sair prácticamente da Moncloa, non había ninguna forza política decidida ou con vontade de poder pactar con eles unha coalición de goberno, nin siquiera un apoio máis ou menos puntual e suficiente para garantir que se revalidara o goberno. E máis, incluso no tramo final, tuvo que aguantar algún zarpazo de Albert Rivera cando estaba invitando, señor Rajoy, póñase a un lado, non? Póñase a un lado e non se convirta nun tapón para o cambio político, creo recordar que lle dixo, non? É dicir, foi o máis contundente que Albert Rivera dixo en todo este proceso, non? Por tanto, é dicir, de estar nesa situación de acabarse a festa para o Partido Popular en decembro pasado, ahora disfruta dunha segunda oportunidade. Entón, visto dende ese punto de vista, ao Partido Popular e a Rajoy tamén personalmente se a operación pois bastante ben. Polo coñecemento que ti tes dos tempos políticos e dos partidos políticos, en que situación crees que está Rajoy? Bueno, Rajoy, neste momento eu creo que está mellor que hai 2 ou 3 meses, non? Ao final, para él, para a súa supervivencia política, cando menos a curto plazo, eu creo que as cousas lle saíron ben. Eu creo que non o fixo ben, respondendo á pregunta que facías, non o fixo ben para España e probablemente ni siquiera para o Partido Popular. Se Rajoy se puxera a un lado, é posible que houvese máis posibilidades, bueno, algunha escasa. Cal, que combinación? Pois unha combinación... A ver, non concretemos. Non, unha combinación Cidadáns, Partido Socialista, PP, que é moi difícil para o Partido Socialista, que ademais o Comité Federal dixo que con Rajoy ou sin Rajoy non, pero en todo caso, sin Rajoy, as cousas serían algo máis doadas probablemente. Como crees que ha administrado isto? Bueno, yo creo es que... pregunta sencilla, vamos a hacer aquí un psicoanálisis express. Sí, yo creo que por lo menos en toda esta legislatura lo que hemos visto es que Mariano Rajoy siempre ha utilizado la estrategia de esperar, ¿no? Y de que pasen las dificultades. Sí, de que pasen las dificultades. No tomar ninguna decisión es la mejor decisión. Exacto, y no pronunciarse también, y no comparecer en público, y no decir nada sobre nada, ¿no? Básicamente, salvo cuando uno está obligado a decirlo, ¿no? Entonces, y esta estrategia le ha funcionado bien, por lo que parece, no en esta legislatura necesariamente, pero él tiene una trayectoria política muy larga, con lo cual él sabe que este tipo de estrategias pueden funcionar al final, ¿no? Porque siempre a mí me ha parecido que no es un político que pueda tener esa variante más activa, más proactiva, ¿no? Esa personalidad que permita que él sea algo más carismático o que permita que él adopte unas posturas que encandilen, por lo menos mínimamente en esta época difícil para cualquier político de encandilar a nadie, ¿no? Pero yo sí creo que en este momento el hecho de que él se quede, obviamente, como decía Domingos también, es bueno para él, pero no es bueno para el Partido Popular, porque dado que este tiempo y el fracaso de no poder llegar a pactos en este momento hubiera dado una oportunidad al Partido Popular en este momento, si hubiera dado la imagen de renovación, por lo menos mínima, ¿no? De que el líder cambie, de volver a ganar algunos de sus... hubiera puesto al PSOE una papeleta, probablemente. Sí, de los que no son incondicionales. Sabemos que el voto del Partido Popular tiene una parte de incondicionales que probablemente seguirán votando, pero que por lo que parece en las últimas elecciones tocó fondo, es decir, es el mínimo, ese es el mínimo que tiene el Partido Popular, y yo creo que los que no va a conseguir ganar más en estas elecciones, que los que pueden cambiar su voto en este momento para decir, bueno, vamos a intentar que haya posibilidad de pactos, yo creo que el voto de la derecha social, como decía Tuco, va a Ciudadanos. A min, cando penso nesto, sempre me acordo dunha escena de Mars Attacks, que cando un general vai nun jeep a recibir os marcianos, o jefe dos marcianos era Fraga, non? Pola cara cabeza que tiña, non? E o chama a muller polo móvil e lle di, ves como che dicía eu que con tal de non moverte chegarías moi longe, ahora vou negociar cos marcianos. Entón, cos marcianos van e o chamuscan co... E lembrame un pouco eso. Eu creo que hai que diferenciar ben entre a figura de Mariano Rajoy e o partido, porque o problema de Rajoy, o problema que ten Rajoy non é el mesmo, creo eu, non? O problema de Rajoy é que ten un partido que agora mesmo é tóxico para os demais partidos. Porque imaginadevos un pacto de goberno... Claro, pero esa toxicidade desaparecería sacrificando a Rajoy? A ver, é a única hipótese que eu manexo, é dicir... Se non é imposible. Non, se non é imposible. É dicir, evidentemente, e isto nace co que dicíamos antes, non? O día 27 de xuño
podería, por hipótese, darse unha situación moi parecida a esta. O Partido Popular, por as enquisas que se hasta agora, danlle unha lixeira baixada, unha lixeira subida, pero queda nunha marxe moi por aí. Por tanto, podería ser un resultado moi parecido. E entón vai haber un realiñamento das posicións que pasarán moi probablemente por ter en conta, esta vez sí, o Partido Popular. E aí, Tuco apuntou antes, creo que ben, a posibilidade dunha gran coalición. Agora ben, non creo que se poida facer eso con Rajoy. No. Con Rajoy. Por que crees que rectifica hoxe? Porque falábamos antes de si Rajoy era tóxico para unha posible negociación, o mellor ese achegamento co entorno do Partido Popular, se el rectifica hai 15 días, establece un marco diferente. Eu non sei se isto hai que interpretarlo, como está facendo moita xente, en clave electoral tamén, facendo un achegamento a votantes do Partido Popular. Pode ser, pero podría ser, pero eu creo que bueno, eu non estou de acordo coa rectificación, Eu creo que Sánchez dixo algo que é verdade. Eu creo que Mariano Rajoy é políticamente indecente, na miña opinión, porque está amparando unha corrupción sistémica no seu partido. Xa sei que hai corrupción noutros partidos, pero coño, hai 24 membros do goberno de Baleares na cadea, hai 50 concelleiros de Valencia, está media cúpula do PP de Madrid na cadea ou procesada. Nada comparable, xa sabemos que pasa co SEDE. Pero isto é unha situación, como dixo algún xuiz, é unha trama para delinquir. Eso está dito nun auto xudicial. Bueno, ele está amparando eso. Entón, eso é unha indecencia, desde o punto de vista político. Non digo que ele sea un indecente ou un inmoral personalmente. Pero Pedro Sánchez xa o sabe, Tuco. Por que o retira agora? Non o sei. Eu creo que sí, que o sabemos. Non, eu non o sei, Laureano, de verdade. Non o sei, máis que unha hipótese... A ver, máis que un xiro electoral, que podería ser tamén, bueno, os políticos, eu falo por experiencia propia, ás veces decimos cousas que non queremos dicir porque somos abducidos de alguna maneira. Eu creo que hubo unha campaña moi potente que a mellor fixo mella en Pedro Sánchez. Xusto cando, 24 horas despois de saber que vamos a repetir as eleccións. Cal é a túa teoría? A miña teoría é a seguinte, como xa dixemos, hoxe os políticos aprenderon moitas cousas nesta campaña. Unha das cousas que aprenderon é o centro do campo político, que sempre é onde está o voto, exactamente, ese centro sufriu un certo corremento cara á esquerda, non? E o Partido Socialista está moi interesado en corrixir eso. E unha das cousas que ten que facer o Partido Socialista é, a todos os niveis, incluído o nivel da linguaxe e dos símbolos e tal, distanciarse de quen hoxe en día representa ese corremento cara á esquerda, que é Podemos, que é moito máis tendente a facer ese tipo de cousas. Esta rectificación é un síntoma claro desa aprendizaxe e é unha rectificación de determinadas formas e preparación para o día despois. Pode ser tamén, eso é unha hipótese. O principal problema de Susana Díaz é pasarse amagando, non? É dicir, amagar tantas veces con cruzar despeñaperros, cruzar despeñaperros e non facelo nunca, é dicir, eso non podes queimar tantas naves nese proceso, non? O día que o fagas, o día que o fagas tes que facelo. Entonces, eu penso que a habilidade que tuvo Pedro Sánchez é unha persoa que sale das eleccións, pois casi como sae Mariano Rajoy, coa diferencia que non era presidente do goberno. É dicir, sae tamén moi ferido de morte, porque o resultado, obxectivamente, foi un resultado moi malo, non? E, ademais, sae co seu Comité Federal, que é o órgano soberano, pois poñéndolle un campo de minas alrededor. É dicir, por aquí no, con estos no hables, con estos tampouco, e aquí no que te reviento. É dicir, quero dicir, eso, vamos a ver, é que hai que ver tamén quen caixe de bolillos fai el para dicir con Podemos no, con los separatistas tampouco, con estos nacionalistas no, estos son medio buenos. Cambiaría algo se cambian o secretario xeral? No, pero o que quero dicir é que o deixaron con respiración asistida, é dicir, deixaron o Comité Federal deixou nunha situación imposible. Pero quitouse dun manotazo respirador, A eso me refiero, é dicir, deixo o Comité Federal con isto de con el PP no, con Mariano nunca. Cos independentistas, ni hablar. O sea, é dicir, como pode facer o PSOE que un independentista non se llas teña? A ver, pois iso é o que estaba dicindo o Comité Federal. E con Podemos non se pacta.
É dicir, todos os varóns pactaron con Podemos. Ahora, hai unha cousa Todos os que- varóns non pactaron hai- con Podemos. Ahora non hai E a maneira de Pedro separar Sánchez isto. decíanlle, Que non. con Podemos non se pacta. Entón, Menos Susana, por tanto, Susana, claro. e Asturias, Sí, que son os máis duros, Exactamente. Menos Susana e Asturias. Entón, quero dicir que dentro dese campo minado que tiña, bueno, pois el buscou o seu espacio tamén, hai que dicilo, de supervivencia política, non? El buscou, abreu esa Pero, fenda, Domingos, e bueno, hai unha cousa que non entendo do que estás dicindo ti. Ti dis que el sae prácticamente igual de queimado que Mariano Rajoy. Agás que do Mariano Rajoy... resultado electoral das eleccións. Pero logo el, Claro, pero despois el fai Pero un deste proceso, O resultado electoral, no, El o fai- resultado electoral para o Partido Socialista é un resultado electoral nefasto Sí, en sí, termos sí, históricos. sí. Que pasa? El fai dúas Moita cousas, xente Que ele está hoxe mellor que Moi- despois das eleccións. Falábase de que Pedro Sánchez, bueno, pues podía morrer ao día seguinte das Pero agora eleccións. como estamos? E non morreu políticamente. El fai dúas cousas. Claro, non, me non permite. estades dicindo o mesmo, claro, Perdona, estades dicindo. el fai dúas cousas. Claro. Recurre ás bases, que é unha Claro. xogada para obviar o Comité Federal. Claro. E o Comité Federal queda paralizado porque non se pode decir que non. E logo fai outra cousa, que é botarse ao charco da investidura. Que nese momento medra dentro do partido, sí. somete eso a un referéndum interno que o gana ampliamente. E lle dá complexión. Efectivamente. Entón, aí fai esas dúas cousas. Vimos un proceso de negociacións frustradas, supoño que a xente que vai votar o día 26 ten dereito nestes momentos a saber bueno, cal vai ser esa dinámica de pactos, porque supoño que eso vai determinar tamén o voto da xente, tendo en conta que ningún estudo demoscópico medianamente serio indica nestes momentos que unha forza política vai ser capaz de conseguir maioría absoluta. Quero dicir, que vai haber que pactar. Nos a priori non plantexamos as eleccións, plantexámolas para ganar e para gobernar. Mesmo incluso... Con quen, señor Barreiro? Con quen? Mire vostede, que non adianta acontecementos. Neste país hubo gobernos sin minoría. Sí, pero con... Sin pacto. Sí. No, bueno, oye, coa mellor coa abstención sin investidura, pero a nosa aspiración é chegar a esa maioría suficiente para poder gobernar e, polo tanto, para eso é que vamos traballar. Non me pode decir que eu lle diga, ora, con que van a pactar? No, nos de entrada vamos a traballar para conquerir a maioría suficiente que antes non tivemos ou que non foi suficiente para gobernar e para tela a partir do próximo mes de xuño. Sigue sin decirme con quen poden pactar. Claro, porque non entenderá vostede que non vamos a plantexar unha selección dicindo, oiga, é que nós non aspiramos a... Nós aspiramos a gañar. E, por lo tanto, unha vez que a sociedade española se pronuncie, pues veremos cal é o escenario que se dá. Vostede que xa está avanzando, dice, no, o escenario vai a ser o mismo. No, o escenario, eu non sei se o mesmo, pero non vai haber maiorías absolutas, isto creo que podemos aceptarlo todos para empezar a falar, porque vamos senón... a esperar a chegar o día 26, e insisto, mesmo sin maiorías absolutas, en este país hubo gobernos da dereita e da esquerda. Vostede cree que os cidadanos non teñen dereito a saber a priori como van a ser esas alianzas, esas políticas de alianzas posteriormente? Sí, pero mire, a mí pareceme legítimo decir aquelas forzas políticas que a priori teñan establecido un pacto, ahora estáse discutindo si Podemos e Izquierda Unida van a formar unha coalición de goberno, bueno, unha coalición, perdón, electoral, pois é lógico que o plantexe, eu eso entendo perfectamente. No, pero que nos presentamos con o noso proxecto político. Mire, eu quero recordar algo que está moi reciente. Poucos días antes das eleccións do 20 de decembro, o líder de Ciudadanos decía que él non estaría en ningún goberno que él non liderase e que non pactaría con ninguén que non gañase as eleccións. Mire vostede o que fixo. Mire vostede o que fixo. Iso dicía o señor Rivera. Que quere decir con isto? Que o que están dicindo agora pode ser o contrario que despois se diga? No, o que estou dicindo é que nós mantivemos o que dicíamos antes, o que dixemos o día seguinte das eleccións, e o que dixemos tampouco todos están estes dicindo meses. moitas cousas neste momento, quero dicir, non se están comprometendo dun xeito aberto con ningún tipo de alianza, digamos. Entón, é fácil ser coherente cando dices, bueno, simplemente vamos gañar as eleccións, pero me despois parece saberemos. obvio, porque nós aspiramos efectivamente a gañar as eleccións, nós non renunciamos a eso. E creo que estamos legitimados para non renunciar a eso, porque vimos de gañar as eleccións. Claro, pero gañar as eleccións que quedou demostrado que non é garantía de gobernar. Se poden gañar as eleccións, se pode non gobernar. Perdone, deixeme que lle matice tamén unha vez. É a primeira vez na historia democrática de España, a primeira vez. Do Estado. Sí, claro. Claro, nas autonomías... No, perdón, a primeira, estamos falando de eleccións nacionales. É a primeira vez
que nunhas eleccións xerais nacionales, como lle queira chamar vostede, o partido que goberna, perdón, o partido que gaña non pode gobernar. Nunca se deu eso. Bueno, tampouco se deu nunca que a diferencia entre o primeiro e o segundo e o terceiro e o cuarto fora tan cativa. Sí, bueno, pero É a primeira vez que sucede isto tamén. Aquí había un partido que tiña 7 millóns e pico de votos e 33 diputados máis É que o a segundo. primeira vez que entre o partido máis votado e o segundo non son, o sea, e o segundo non, e outro partido non son capaces de acadar esa maioría absoluta, tamén é a primeira vez. Sí, pero nas outras ocasións non se habían formado coalicións de goberno. Pero para a investidura servía o apoio de outro grupo, Ou nada máis. abstención. Ou abstención. Neste caso se necesitaban máis. Sí, pero mire, eu non coincido con vostede en eso, no análisis, quero dicir, por unha razón. Eu estou preguntando, non analizando. No, pero por unha razón. E é que hasta de agora sempre se respetou un principio que a mí me parece importante. Oye, outros a mellor non entenden. Un principio democrático que o que gaña goberna. Pero o que gaña por canto, o que gaña por canto. A vostede ese principio sírvelle aínda que se gañe por un? Eso hasta ahora respetábase, e ahora non se respetou. Bueno, pero a diferencia... Sin matices ese principio. Pero non poña situacións que son meramente teóricas, que non se corresponden ca realidade. Eu creo que estamos lle dando unha imaxe totalmente distorsionada ao conxunto da sociedade, porque esa non é a realidade. Pode estar moi ben a hora de un debate televisivo, pero non se corresponde para nada ca realidade social. Por tanto, eu non podo vir aquí como político e trasladar unha sensación que é totalmente irreal. Aquí non había un voto de diferencia. Eran 7 millóns frente a 5 millóns e pico. Había 33 diputados de diferencia. Oiga, estimaron que non debían permitir o goberno do Partido Popular. Moi ben, pois agora terán que explicar. Dá por enterrado o bipartidismo ou non? Non, eu creo que además quedou demostrado que efectivamente, hoxe hai algún artigo de opinión mesmo na prensa nacional en ese sentido, que non para nada está enterrado. Eu creo que ao contrario. Vostede como gandeiro, cando viu esas imaxes desas vacas mortas de inanición, que pensou? Bueno, isto viñamolo anunciando os gandeiros desde fai xa moitos meses, quizá non con este dramatismo nin chegando a estos extremos tan graves, pero que si algo desto tiña que pasar, porque a situación na que nos encontramos bueno, non dá para máis, o sea, uns costes de produción que andan todos por enriba dos 32 céntimos, que haya xente que este cobrando a 18 céntimos e isto se prolonga no tempo, chega un momento en que non dá salido. Pero busco, despois imos entrar nos detalles eses, pero busco unha impresión personal. Vostede como unha persoa que vive do campo, que vive das vacas, que sentiu cando viu esa imaxe? Pena. Pena e dolor, de verdade. Bueno, pois desa pena, dese dolor, imos falar hoxe, imos facelo tamén con Lorenzo Fernández Prieto, un auténtico placer recibirte aquí outra noite. Pídoche un titular desto, se pode ser un titular en sentido estricto. Pois un titular en sentido estricto que además non é meu, é dun alumno meu de doutoramento que traballa sobre estes temas e que fixo un tuit no que decía: deixar morrer as vacas é o penúltimo que fai un labrego, o último é morrer el. Belén do Campo, moi boa noite. Hola, boa noite. Directora Xeral de Gandaría, Agricultura e Industrias Agroalimentarias da Xunta de Galicia. Pido tamén un titular, porque despois teremos ocasión de profundizar neste asunto, así que como titularía isto que está sucedendo? Pois mire, o mesmo titular que hai uns días a propia conselleira trasladou cando tivemos coñecemento desto, e para nós non é admisible deixar de dar de comer a unha vaca, non é admisible deixar de beber a unha vaca e non é admisible quemar unha vaca na explotación como se fixo. Roberto García, moi boa noite. Hola, moi boa noite. Secretario Xeral de Unos Agrarias, pido o mesmo exercicio de concreción, un titular, unha impresión, unha sensación, ti que estás moito con gandeiros e con xente do campo. Moi desesperado tiña que estar ese gandeiro para que algún animal co que convive todo o ano chegara a esa situación. Xosé Ramón Albite, moi boa noite. Hola, moi boas. Periodista, xornalista, probablemente un dos que mellor, seguro que o que máis, coñece o campo galego e en particular este sector. Pídoche tamén como profesional que é un titular desto, sobre Eu máis isto. que un titular, pois daría un desexo, que o gallán non volva a suceder, que non hai nada que nos faga pensar que non se vai a repetir isto, non? O titular, eu suscribo perfectamente o que dicía o gandeiro, son imaxes que dan moitísima pena, que son o reflexo da desesperación na que está metida moitísima xente. Pero, son simbólicas, é un símbolo ou unha excepción? Que unha vaca de leite morra en Galicia por non ter que comer é unha consecuencia do que ven sucedendo ata agora, é algo que o que che dicía eu, que non hai nada que che diga, de momento é un caso aislado, evidentemente que é un caso aislado, pero a pena é que non hai nada que che garantice que non vai volver a pasar na situación na que estamos neste momento. O queremos
espeluznar a nadie, pero son datos que existen, que son reales, algunos de los cuales los publica bueno, pues periódicamente en ese seguimiento profundo que hace del sector nuestro compañero Albite. Decías, Albite. Nada, eu simplemente quero facer unha apreciación das axudas. Sempre se fala das axudas, os políticos sempre recurrides ao tema das axudas, pero non é un problema que se arregle con axudas. A raíz das movilizacións que empezaron en agosto do ano pasado, pois algún iluminado se lle ocorreu dar 3.000, 4.000 euros por grans. Alguén cree que con 4.000 euros nun momento puntual se soluciona un problema? Isto non é un problema dunha axuda puntual nun momento. Isto non é unha cousa que se vai arreglar con diñeiro. Ningún gandeiro quería unha subvención se cobrar un prezo xusto polo leite. As administracións teñen que se volcar en sentar as bases de facer un sector sostible. Non intentar arreglar todo con un parche do diñeiro, pois agora as cousas van mal, vamos poñer diñeiro. Non, non se trata de poñer diñeiro exclusivamente. Trátase de sentar as bases. Hai unhas normas, hai que facer cumplilas. A industria ten que cumplir unhas normas, a distribución ten que cumplir unhas normas, evidentemente o gandeiro tamén, pero non é un problema económico, non é un problema de inyectar diñeiro nun momento puntual. Belén do Campo, sinte que a administración non está, todas as administracións dende que chegou a autonomía a Galicia, dende que recuperamos a democracia, ten fracasado neste asunto na capacidade de liderado que teria que ter tido. Efectivamente, a administración non ten que montar unha empresa, a administración ten o papel que ten que ter, pero fracasou nese papel de liderado, de facer deste sector que ten as cifras que ten e que ten o peso que ten na economía do país, facer un sector con futuro e que fora un argumento de riqueza. Non sei se por sorte ou por desgracia, non é a primeira vez que por desgracia temos este problema da crise do sector lácteos. Levamos moitos anos trasladando cando non había as cuotas, despois estábamos no debate de que si se eliminaban as cuotas, dende agora que non temos a cuota é cando vemos que se incrementan a produción. Eu creo que é un contexto xeral, pero que tamén eu quero decirlo que non é un contexto xeral somente de Galicia, é dicir, temos que meternos no contexto español, temos que meternos no contexto europeo e temos que meter tamén dentro do propio contexto que é o que está pasando, por que non se vende máis leite, é dicir, ou acaso nos estamos olvidando do veto de Rusia, ou acaso nos estamos olvidando da previsión que había, estamos a falar de datos europeos da previsión que había de compra de leite para China, que ao final non foi a que se esperaba. É dicir, creo que temos que ver un contexto xeral. España consume máis leite da que produce, non? España consume máis leite da que produce. Sí. Pero bueno, independentemente, claro, o problema que estamos diciendo que estamos producindo algo excedentario que temos que colocar en algún sitio. O problema que temos, aí agradezolle que o diga, é o tema do consumo. Se vemos os datos anuales, do ano pasado a este ano, temos un 10% de caída do consumo de leite do cidadán. É dicir, aínda que teñamos de leite líquida. De leite líquida. Estou falando de leite envasada en brick, é verdade. Exacto. Bueno, a verdade é que tendo en conta como está o nivel de paro juvenil, vamos, non sei si é moi mala idea adicarse a isto. Explíqueme por que pasa isto, porque dá a sensación de que non hai un compromiso moi pechado por parte da administración, de que o primeiro que fai é non loitar para que ese ciclo superior que permitía a xente profesionalizarse nesta actividade desapareza do país. En estes momentos haxe que pagar 3.500 euros ao ano e que se eu son muller non podo estudar isto en Galicia. Por que pasa isto? Que ten que decir a administración disto? Vamos a ver, a mí me consta que dende a Consellería de Educación están facendo esforzos non somente neste ciclo, sino en outros ciclos de formación profesional que ten saída profesional e que, dende logo, teñan demanda. Sen dúbida é un tema competente de outra consellería, pero que é a verdade, pero bueno, eu podo trasladar que, dende logo, a Consellería de Educación ten que ter máis ou menos estudiado se hai esa demanda. Dende logo que se é unha persoa ou hai un grupo de persoas que se houvese esa liña de formación profesional, neste caso superior, e dirixida tamén tanto para chicos como para chicas, sería viable e sería bo para o noso futuro, sobre todo para o noso rural de Galicia, moi especializado no sector lácteo, que nos fai falta a día de hoxe. Claro, indica algo para os demais isto? Sí, indica moi claro. É dicir, eu sei que este é un traballo heredado do novo equipo que leva apenas 4 meses, pero no fondo ten que ver que a crisis económica que fixo un estrago superior no medio rural que na urbano. Por falta de cartos limitáronse e recortáronse moitas cousas. Pero onde había menos xente recortouse non só este tipo de enseñanza, recortáronse as escuelas dos nenos, recortáronse os ambulatorios, recortáronse os centros de día, recortáronse nas guarderías. Por lo tanto, cando un xoven se plantea vivir ao rural, ten que aceptar ter menos direitos sociales que vivir no urbano. Está penalizado por moitas cousas. Pero a máis o maior, o esforzo que fai pola mañá desde medio rural para incorporar xóvenes,
mata-o pola tarde o de educación ou o de ordenación do territorio. Hoy un xoven que se queira incorporar, a Consellería Medio Rural dalle 24.000 euros e o Ministerio de Facenda retíralle 7.000. Pide un plan de mellora para incorporarse e resulta que hai unha lei do solo que lle impide poder facer unha modificación da granxa onde está, isto recente. De todas maneras, Tito, eu falaba desto da formación, a importancia da formación agraria, a min non sei se che parece simbólico isto, que a administración pública lle entregue a unha religión, a unha organización religiosa, a formación dos gandeiros, bueno, con unha serie de condicións. Como ti pedías que viéramos o mundo con optimismo e nos poñías eso, o primeiro que teño que decir é que dá gusto ir a ser rapaces, e que hai futuro. Porque son compañeros, por certo, de Avelino, bautizado na redacción como o rapaz que lle susurraba as vacas. Te digo que é importante saber que temos capacidade de resistencia. É dicir, aquí hai problemas que son vellos, moi vellos, de moi longo prazo, que poden ter 2 séculos, ou 1 século, ou 80 anos, e outros que son conxunturais. E o primeiro que hai que saber é distinguilos. E, é dicir, eu non sei moito de vacas, pero destas cousas algo vou sabendo porque me dedico a eso. E a pena é que tampouco hai espacios onde isto se estudie moito. E volvo ao que decía antes, é dicir, non temos sociólogos agrarios, nin moitos economistas agrarios, nin se estudia moito isto. Non é solamente un problema ao que ti te refires, que tamén. E aí, se falamos de políticas, a maioría deses grandes problemas se resolven con políticas. É dicir, se en Francia as cuotas as financiaba a administración, eso é unha política. Se aquí unha consellería decidiu nun momento determinado, e xa ocurriu hai uns anos, que só unha confección religiosa que permite, non o permite, eso o permite a consellería e a política. Non é que o faga o Opus Dei porque quere, é porque o permiten facer. E é contrario, ademais, según moitas interpretacións, á lógica da nosa Constitución e dos nosos principios constitucionais, que é esa segregación por sexo que moitos entendemos que non se pode admitir, e non só privadamente, sino tamén desde o punto de vista constitucional. Bueno, pues alguén fixo eso. O sea, eso non ten que ver cos gandeiros, eso ten que ver coa administración. E, por certo, esta señora de Guntín, que non recordo como se chama... Begoña, igual que estes rapaces agora, dixeron varias cousas que van a misa. É dicir, ela falaba da base territorial, falaba das políticas de ordenación, falábase agora de como está o rural. Todo eso ten que ver coa política, que aquí se planten eucaliptos, e aquí haxa prados, e onde hai prados pode haber eucaliptos, ten que ver coa administración e coa ordenación do territorio. E os problemas do envellecemento e do despoboamento rural, insisto, e da inmigración, do que tamén falou a señora, que tiña unha filla en Londres, non teña nada que ver con ter fillos, que é o que nos conta constantemente as consellerías respectivas. Hai que ter máis fillos. Non, ese é un problema, efectivamente, de como algúns entenden que hai que resolver o problema demográfico. Os problemas demográficos non se resolven con fillos. E o problema do paro non se resolve con fillos. A demografía non é un objetivo, unha consecuencia. Exactamente. E o problema é o envellecemento, e que no rural non hai xente. Non que nazan poucos nenos que se van ir a Londres.